Ola, somos o grupo Mentes en Acción e neste vídeo imos presentar a nosa infografía sobre xóvenes migrantes. O colectivo de mozos e mozas migrantes está formado por persoas de entre 15 e 29 anos que deixan o seu país de orixe buscando unha vida mellor, máis oportunidade de traballo, educación ou seguridade. Moitas veces tamén fuxen de situacións de pobreza, violencia ou conflicto. A súa chegada supón un reto tanto para eles como para a sociedade que os acolle, pero tamén achegan moitísimo, diversidade, talento, innovación e novas perspectivas que enriquecen as comunidades de destino. Se falamos de datos clave en canto ao xénero, a distribución é bastante equilibrada. No nivel educativo, moitos teñen estudos secundarios ou técnicos. Por desgraza, moitos destes mozos traballan en empregos informais, precarios e con menor acceso a postos cualificados. Tamén atopamos diferentes situacións migratorias. Hai quen ten residencia regular, pero tamén hai solicitantes de asilo, persoas refuxiadas ou sen documentación. Isto inflúe directamente no acceso a servizos básicos como a saúde, a educación ou a vivenda. A integración social é outro dos grandes retos. A adaptación cultural, a discriminación e a falta de participación comunitaria dificultan o seu proceso de inclusión. Aínda así, a súa contribución social e económica é clara. Achegan forza laboral, dinamismo, innovación e diversidade cultural. Seguimos os datos máis recentes, segundo o Ministerio de Interior de España, en 2024 entraron de forma irregular no país 63.970 persoas, o que supón un aumento do 12,5% respecto ao ano anterior. Entre xaneiro e abril dese mesmo ano, chegaron unhas 20.000 persoas, incluídas máis de 1.500 menores, tamén segundo datos oficiais do Ministerio. En canto aos menores estranxeiros non acompañados, coñecidos como MENA, o Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións e o Observatorio Permanente de Inmigración 2025 recolle unha evolución creciente nos últimos anos, como podemos ver nesta gráfica situada na nosa infografía. En 2021 había 9.294 menores inscritos, en 2022 foron 11.417, en 2023 aumentaron a 12.878 e en 2024 chegaron aproximadamente aos 13.970, o que supón un incremento do 12,5% respecto a 2023. No contexto europeo, Eurostar 2024 destaca que o 9,4% dos menores da Unión Europea, persoas menores de 18 anos, non teñen a nacionalidade do país onde residen, o que mostra o peso crecente da maioridade xuvenil no continente, como tamén podemos ver na nosa infografía. E se miramos o conxunto da poboación migrante en España, segundo o Ministerio de Inclusión, Seguridade Social e Migracións 2025, en maio de 2025 había 3.070.831 persoas estranxeiras afiliadas á Seguridade Social, o que representa alrededor do 14,1% do total de traballadores do sistema, como tamén podemos ver na nosa infografía. Todo isto mostra o seu peso real na economía e na sociedade española, pero tamén é importante falar das barreiras de inclusión que atopan. A lingua e as diferenzas culturais seguen sendo un obstáculo. A discriminación e a xenofobia dificultan a convivencia e xeran exclusión. A falta de recoñecemento dos títulos impide acceder a empregos cualificados. Tamén hai precariedade laboral, situación administrativas irregulares e unha débil rede de apoio social, o que agrava problemas psicolóxicos e emocionais derivados do desarraigo. Por sorte, existen oportunidades e programas que tratan de mellorar esta situación. A educación e a formación profesional son claves para mellorar a empregabilidade. A diversidade cultural e a participación comunitaria son fontes de enriquecemento mutuo e, sobre todo, as políticas inclusivas. Mesmo as tecnoloxías e as redes sociais xogan un papel positivo, servindo como espazos de apoio e comunidade. Entre as medidas e programas específicos destacan varios exemplos moi relevantes. O programa Jóvenes, impulsado pola Dirección Xeral de Migracións, que promove a formación e inserción laboral. O programa de apoio ao proceso migratorio de Fundación Ciagrama, que este ano axudará a integrarse socialmente a 70 mozos migrantes en Madrid. Tamén o programa KIDEAC, do Goberno de Navarra, centrado en mozos migrantes en apoio familiar. A nivel europeo, o Fondo Social Europeo Plus de 2021 a 2027 destina un 25% dos seus recursos á inclusión social e integración das persoas migrantes. Outros exemplos son os programas de inserción laboral e formación profesional nas comunidades autónomas, as medidas de acollida para menores non acompañados ou proxecto como You for All, de Open Cultural Center, que ofrece vivenda e formación en zonas rurais. En definitiva, detrás das cifras hai persoas novas que chegan con inclusión, forza e ganas de construir un futuro. A súa inclusión non é só unha cuestión de dereitos, senón tamén unha oportunidade para toda a sociedade. Unha sociedade máis diversa, solidaria e cohesionada. Moitas grazas.